Suspendida a busca dos desaparecidos do Argos, Georgia, ha sido decidiu o goberno das Malvinas nove días despois o fundimento do Palangreiro a 200 millas da costa de Porto Stanley. O operativo que fora suspendido de xeito temporal por mor das malas condicións meteorolóxicas retomabase esta fin de semana. Dende entón unha patrullera rastrexou unha superficie de máis de mil millas sen obter resultados sobre o paradoiro dos catro mariñeiros que permanecen desaparecidos. Ainda así, as autoridades animan os buques que transiten pola zona nos próximos días a estar atentos a ante calquera indicio. Mentre tanto, os corpos das vítimas mortais chegaban onte a Reino Unido para practicarlle as autopsias e proceder á confirmación da súa identidade. Entre eles, atopanse tres galegos, un deles, Antonio Barreiro, de Noia.